Cando decimos pobo galego, a quen nos estamos referindo? A todos. Vamos a facer un xogo. Tedes 9 preguntas e unha tarefa final. Vamos traballar en equipo. 3, 4, 5, 6. Acordadevos onde vos dicen que estaba a escalera? Moi ben. E no plano sabedes cal é? Son 3 e están nun círculo. Alguén ve 3 manchas dentro dun círculo? Sí. Perfecto. Aquí cal é? Son 2? Aí é. Boli. Un feito que me impactou foi que teñan que levar un traxe negro o día da súa boda, porque o negro está asociado coa morte. A min o feito que me impactou foi que tuverades unha escaleira tan grande que só se refire a que Galicia garda a súa historia aquí neste museo e ten moito que contarnos.